no derbi trascendental Alto Lugo deste xeito. De xeonllos, parados completamente os primeiros 40 segundos, en sinal de protesta por non cobrar durante os últimos 5 meses. Hai que dicir que xa está convocada unha folga para a vindeira xornada. E o que non estaba de folga era Azcorra, que nesta ocasión marcou 3 goles e lle deu a vitoria ao Lugo, que sede de líder. O Club Deportivo Lugo suma e segue. Desta vez venceu un deses partidos que só gañan os equipos punteiros. Adiantábanse os lucenses no minuto 17 por medio de Azcorra cun tiro cruzado, ante o que nada puido facer Orlando Quintana. Pero tanto, sentoulle mal aos de Setién e o Pontevedra con máis corazón que a cabeza foise arriba e Dani Pendín empatou á beira do descanso. O Lugo saiu aturdido dos vestiarios e o Pontevedra adiantouse cando ía un minuto da segunda metade por medio de Igor. Vivíanse os mellores minutos dos granates que impedían con acerto a circulación do balón dos albivermellos. Mandaron os lucenses entón un par de misís terra-aire cara ao tanque Azcorra e recuperaron o dominio. Tras unha xogada combinativa, o dianteiro vasco rematou á escadra nun gol que firmaría calquera estrela. Perfecta a xogada dos da capital das murallas e perfecta a definición. O Lugo conseguiu levarse os 3 puntos con este outro remate de cabeza do propio Azcorra cando restaban 2 minutos para completar os 4 de desconto que decretara o colexiado. O dianteiro vasco meteu 3 goles coma 3 soles, pero non levou o balón. Non sabemos se o Pontevedra podería mercar outro.